entender esa irresponsabilidad tan grande de non respetar o paisano, porque me dixeron, o paisano era un paisano que iba a misa e tal, pero era un paisano que non vivía ao marxen como vivimos a maior parte dos ciudadanos, non? Bueno, pois, ainda despois, entonces, claro, que pasa nesta sociedade? Pois que a sociedade foi acomodando o que había, porque entra un partido de esquerdas, teóricamente de esquerdas, e se dice que, bueno, que ademais nos seus estatutos é republicano, é laico, é marxista, hostia, entonces, pero resulta que o de marxismo acaba no ano 85 e o do outro nin se sabe, entonces vai todo navegando. Entonces, resumindo, canto máis vou andando na vida, canto máis vou lendo, canto máis vou sabendo, canto máis vou razonando, o máis grande problema que hai en España é a Iglesia Católica e o Partido Socialista. E soi que eu teño amigos que tal que me dicen, e un amigo fraternal que me dice, Telmo, eu serei socialista hasta que morra. E digo, eu tamén, pero non do soe. O sea, hai que distinguir, eu quero distinguir, intento distinguir. Entonces, non se pode concebir que Bono, cando sale de ministro e tal, fai unha festa e invita hasta Rouco Varela. Pero despois hai outra cousa máis grave, quizá, con todo o que hai da lei da memoria e todo isto, tal, as fosas e tal, hai unha cousa que se está ocultando, que non interesa baixo ningún concepto, que son os decomisos, o que se roubou. Hubo unha lei que se fixo nos tempos, iso traino o libro de Lucio Martínez Pereda, as confiscacións, o que se confiscou. Entonces todo eso foi tremendo o que se quitou. Un exemplo temos aquí en Vigo, o pueblo gallego, non? O pueblo gallego era de Portela Valladares. Era? Do político aquel de Portela, non? Portela Valladares. Entonces era un xornal de esquerda, republicano. Apoderouse de la Falange. Iso non se lle devolveu aos herdeiros. Nin eso, nin nada. Os únicos que recuperaron o patrimonio foi o Partido Socialista e máis a UGT. Porque a CGT e todos os demais, nin por moito que tilleron, foron capaces de quitar nada. A CGT non, a CNT. As incautacións... A CGT non existía daquela, sería CNT. Bueno, si, a CNT. As incautacións de farmacias, de estancos, de paradas de taxis, de fincas, de pisos, é a hostia que hai aí. Pero que pasa con eso? Pois que con eso eses archivos non se abren. Canto a Iglesia ten deso? E canto estes políticos que temos hoxe, de un ou outro lado, os pais ou os avós sacaron e teñen réditos aí. Se dice, iso por lo menos andou nun correo electrónico, non se desmentiu, que Fernández de la Vega disfruta de un piso que lle deixou herdado do pai, que lle donou Franco, que por méritos contraídos, non? Pero a cuestión é que eses arquivos non se abren, nin os arquivos da Iglesia, nin o arquivo das incautacións, nin os arquivos de algo máis por aí, da Guardia Civil. Esos non se abren. Levamos moitos anos do chamada democracia, cando isto se vai a poñer en orden. E claro, ao mesmo tempo, a sociedade vai, levada como nunha enxurrada despois dunha gran tormenta, non? Fútbol, non sei que, entretenimento, xogo, podes xogar, facerte rico daqui e dalá, unha especie de turbulencia. Pero entrar no tema, non. Entonces, claro, desta forma somos moi fáciles de manexar. O gran problema é que o Partido Socialista, no que confiamos tanto cando ese cambio, non? No que pensábamos que iba a ser, bueno, pois que iba a poñer todo rapidamente claro e tal, nin siquiera nos dixeron. Hai un libro de Alfredo Grimaldos, que parece que é do 2005, que tomou as memorias do home da CIA en España
titula o libro La cía en España. Bueno, pois, La cía en España non é máis que o home da cía en España, que chegou, saliu da academia en Norteamérica e viu cos carros de combate para a Guerra Mundial a Marruecos. E aí Hassan II fixos amigo del para que o paseara nun carro, unha historia destas raras, non? O sea, cortas ademais. Pero este home despois terminou a guerra, foi a México, estuvo aprendendo a lengua, claro, e viuse aquí, que foi xa o que firmou as bases. No ano 59, cando Eisenhower, no último ano de mandato, digo aquí, e pasea en coche descapotable por Madrid, hai moitas fotografías cando están un ou outro, cando se apertan e tal, e hai unha desas cando están, que ao fondo hai un paisano que é o tal da CIA. Que? O director da CIA en España. Este tío estuvo traballando, decía que desde un principio falaba con Franco dicíndolle que a vida pois era limitada e había que estudarlle despois, claro, en plena Guerra Fría, figuras como podían tratar o tema os americanos, que eso non se fora das mans, non? Entonces Franco que lle decía, non se preocupe usted que todo va a quedar atado e acatado. Dice, falaban cos líderes falangistas e había algúns que se revolvían, pero bueno, se poñíaselle diante o que habían collido de terras por aí, por o Costa do Sol e por aí, como aquela, o da sonrisa, como era aquel ministro de Cabra, delegado, aquel que dera os 21 días, home. Solís Ruiz, non? Entonces, cando, pois, se poñían diante. Despois dice, e hablábamos mucho con aquellos jóvenes do Partido Socialista, e había uno que nunca hablaba, pero un día sacó un coiba e lo fumó como un burgués, Felipe González. Nos dimos cuenta que este es el hombre. E para ir a Suresnes, no ano 74, no Congreso de Suresnes, foron con pasaportes falsos emitidos por presidencia do goberno español, con un teléfono de contacto por se a Guardia Civil os paraba na fronteira. E ali foi onde colleron o compromiso de preparamos España para que gobernéis. El cambio va a ser lento. Las condiciones es entrar en la OTAN, primero decir OTAN no y después estar dentro, hacer un referéndum y sacar de los estatutos la palabra marxismo. Y habrá un premio para un socialista. Fue el Mr. Pex, porque xa non hubo máis Mr. Pex, foi o que tuvo Solana. Primeiro Solana foi secretario general da OTAN e despois foi Mr. Pex. Un home, bueno, un home de boa voluntad, non hubo máis Mr. Pex. Entonces, este Grimaldos, pois, vai relatando todo deste tío, é impresionante o manejo que temos, como nos manejo, porque ainda hoxe se sigue falando deso, da transición, coño, ejemplar, non sei que, pero que carallo se... quen acaba de decir iso recientemente? E mandei hoxe un correo dele. O colectivo Anemoi, non sei se conocedes, o colectivo Anemoi é un grupo de militares, uns en servicio, uns en activo e outros xubilados republicanos. Están no xornal este Rebelión, teñen unha páxina que é Rebelión los cuarteles. Escriben, pero como escriben? Como escriben? Entonces hai un de Ruiz Robles que che mandei hoxe, precisamente por o caso de que de onte, claro, de onte, tiña que ser de onte, sí, do xuicio a estos que colleran, porque na manifestación aquela cando foi do rei Bestringe, non? Bestringe máis 2 ou 3 máis, que lle piden penas, coño, de 3 anos e cousas así. Entonces fala deso. Bueno, pois, este Ruiz Robles é o voceiro, non? Ruiz Robles, Manuel Ruiz Robles, que é capitán, foi capitán, estuvo de profesor na ETEA nos anos 70 e vivía en Alcabre, na Casa dos Marinos que fixera Sensá, fixera un edificio. Sensá recibía cartos de Madrid a Punta Pala, non?
entonces fixe unha carta aí para Casa pos Marinos, que hai despois do puesto piloto, en Roade, ali en Alcabre. Sí, pero aí é onde tiña casas en Sá. Sí, por eso. Pero antes de chegar a finca de Sensá, antes de chegar a finca, que eran terrenos del xa, hai dous edificios altos, un é onde está o puesto piloto e o outro dos marinos. Pois este home viviu aí. E falando comigo un día, que nos demos a conocer, hai pouco, hai 2 ou 3 anos, dixo que el, claro, era moi xoven, estaba de profesor aí, nos anos 70, cos movimentos que había en Vigo, el no cuartel fixo pois un comentario a favor. Joder, tuvo que deixar o exército, botarlo fora. Despois foi dos húmedos na UMD, non era dos líderes da UMD, porque dos líderes da UMD, aínda que non se sabe exactamente tal, pero era un tal Otero, e máis este de Pontevedra, que é do meu tempo, Xosé Fortes Bouzán, Xosé Fortes Bouzán. Entonces, este Fortes foi da UMD, pero non é do colectivo Anemoi, non está en Anemoi. O Anemoi eu conozco un do Ministerio, un do Aire, este de Marina e máis un de Terra. Pero bueno, indo así, quería rematar entonces con isto que traigo aquí, que son solamente unhas... Está aí tamén, pero... Porque é unha... Joder, a ver onde coño estás. A ver, Félix. Hai unhas follas soltas por aí. Son estes, están aquí, mire, estes. Sí, falando dos curas, porque claro, hubo curas e curas. Este é un libro, pero eu teño 4 páxinas, non teño máis do libro, e como está en PDF ou JPG, todas esas cousas non os leo o sistema. Pero o historiador que colleu o libro deste home, Una plaza, esto es una noticia del país, una plaza para el cura que presenció 1700 fusilamientos. Zaragoza dedica una plaza al capellán de la cárcel de Torrero entre 1936 y 1942. Tantos hombres para matar a 3 mujeres, gritó una. Sonó la descarga cerrada. Les di la absolución y antes de que el teniente descargara los tiros de gracia, me alejé caminando como un autómata. El pelotón de fusilamiento ascendía a 24 hombres. Las 3 mujeres eran Selina Casas, Margarita Navascués y Simona Blasco. Y el testigo que describe la atroz escena, un cura, Gumersindo de Estella. non é máis. Quería despois completar o resto. Este era vasco, non entrou ben pola tira e castigárono á cárcel de Torreros. Entón, claro, el aí, o home, o único que lle quedou foi sufrir. E resulta, hasta 42. Estuveron matando aí, nesa cárcel, hasta 42, que é o que quero fijar. Os curas, dice él, dice aquí este home, que mis compañeros, incluso mis superiores, cuando había fusilamientos hacían fiesta. Hacían festa. Era todo un éxito porque se quitaban do medio a mala erva. E estas mulleres, unha delas tiña unha criatura e levouna con elas ali. Entonces, claro, quixeronlle a quitar. Ela dixo que non, que prefería que a mataran con ela, que non quería que quedara con estes verdugos, non? Pero bueno, as monxas estaban esperando ali e foron e quitaron ya, e bueno, pois despois fusilaron a esa, non? E a nena, pois, non se sabe despois onde foi, porque claro, outra das cousas que foi o roubo de nenos e nenas, as mulleres que estaban aí, foi tremenda. Este pájaro, Vallejo Nájera, tan famoso, tan célebre, miraba a xente nun nivel de arriba e despois nun nivel de esclavo. Para ele un campesino e tal era un esclavo, non era nadie. Este tipo, pois, na cárcel de Ventas destrozou mulleres, porque nas mulleres lesbianas comunistas, para él eran 2 seres que deses vientres non podía salir nada bo. Entón había que exterminar xa as posibilidades partindo do vientre. O sea, de unha crueldad tremenda. E a Iglesia aí. En fin,
remato, bueno, si queredes, vamos, podemos seguir falando si queredes, ¿eh? Vale, estou falando os avós para tirarme. Mira, falaches aí de que este home Sensat que recibiu moito diñeiro en Madrid. De quen? Sensat. Sí. Sensá, vamos a ver, Sensá era dunha familia acomodada, rica, ¿no? De Sensá Curbera. Catalán. Curbera, a finca era da nai, eu recordo a nai, e a doña Amalia, e tiñan unha vaquería, de raza, vacas de raza, non? E traían o leite a Vigo, e vendíano naquela casa que era deles, ali estaba a casa do irmán, frente á Escola de Artes mismo, donde hoxe está A farmacia Ruiz. No, donde hoxe está o de pesca, a feira de pesca europea. Esa es la casa de Ricardo Mella. Ao lado, a que estaba ao lado. O número 10. Non sei se non é. A que estaba ao lado que era de planta baixa, ou baixo piso, me parece. Ali no baixo onde tiñan a lechería. Pois Sensá Curbera, cando foi, bueno, do golpe, entrou no Concello, era o responsable de abastecimentos e transportes. Eso está recollido no libro de Antonio Giraldez Lomba, 1939, la guerra terminada en Vigo a 60 años. Entón, este tío, unha das cousas importantes que fixo foi que se enteraron de que un barco salira de Andalucía con aceite para Bilbao e saliron afora e decomisaron e repartiron entre os fabricantes de conserva. Despois o tío era un tío moi soberbio, unha soberbia. O cura, el non lle iba a misa, pero era igual. Tiña xente traballando ali na finca, non? Sempre tiña xente traballando. Os domingos pola mañán levábamos a traballar, dáballe propina e cando terminaba a misa entón mandábalos. Pero o cura, la hostia, porque el ademais soplavalle cartos, regaloulle a Virgen de Fátima, non sei que... Era o poder, a alianza do poder, pero, cuidado, había unha diferencia. Entonces convivían perfectamente, ainda con esa, bueno, despois houbera unha historia co cementerio, estuvera tamén con iso, bueno, iso xa para non dormir. Pero, ídonos a outro, hubo outro personaje que foi, Sensá. Entonces, a guerra a toda esta xente deulle moitos cartos, porque as conserveiras, pois, mandaban para o frente, tiñalle cartos. Os talleres mecánicos, Freire e toda esta xente que estaban medio arruinados, hincháronse de cartos, porque aquí fabricou bombas todo Dios. Freire, Santo Domingo, Barreras, Vulcano. Vulcano ademais tiña as máquinas do tren, non? Que tiña o gran negocio do cobre. Entonces, claro, despois, ao facerse xa con tanto poder, había un ministro, Nieto Antúnez, que no tempo de Nieto Antúnez, pois, cando puxo en marcha Casa Mar, Mar era motopesqueros de Alturas Reunidos. En realidad gerentaba os barcos de Barreras, de Masó, e os que iba fabricando el, porque el hasta ali non tiña nada. Por outro lado estaban os de Barreras Barret, que eran das familias dos Barreras, pero estaban aparte, pintaban unha chimenea diferente e tiñan a oficina na Rúa Colón, esquina con a Plaza de Compostela, baixando a esquerda. Ali estaba a oficina de Barreras Barret, tiña nos cristales a chimenea. Pois este paisano, despois, claro, empezaronlle o que pasara con estes tíos que montaran empresas, claro, como quedou todo desfeito, todo destartalado, entonces Barría de la Maza fixeron o Conde de Fenosa, joder, Fuerzas Eléctricos del Noroeste, Sociedad Anónima, un condado, cousa de chiste. Pero entonces, claro, aí meteron muchos cartos. A Barreiros, tamén, que empezou a facer un camión que, bueno, que vai por Dios, pois igual. A Sensá co tema dos barcos, entonces algún destes por España adiante, que era capaz de así tirar un pouco,
Bueno, así naceu e tirou para arriba a Casa Mar, pero con as empresas, eu tuve amigos que traballaron ali, miña irmán traballou tamén ali, e o desgoberno, o descontrol era tremendo. Entón, este tío era un patrón da Casa de Caridad, empleaba ali a xente, empleou a moita xente, ou ben no mar, ou administrativos e tal. E claro, rodeouse de un equipo de aduladores, de landicús, ¿no? Entonces todo eso, cando ele, don Javier, entonces él con eso, pues, sentíase endiosado. Esa foi a forma de que o tío lle meteran cartos a punta pala, por iso él lle fixo a Nieto Antúnez, que era o ministro de Marina, o edificio para os marinos. Pero vamos, Portané foi outro tipo que tamén está nun libro, non recordo o cal, creo que tamén é deste de Giraldez Lomba, pagou un mes a tropa durante non sei se no 36 ou no 37, un mes pagou no Portané, outro atrabiliario deste tipo, aínda que dos conserveiros, o que en realidad se significou máis foi Cerqueira, porque foi o jefe de Falange. Home, despois hubo outros que eu... Perdona, preguntiña, ese Cerqueira que podía ser pai de pai? Pois non sei. Non sabes? Porque o que tiña fábrica Cerqueira... Sí, en Coia. Pai. En Coia. Pois era ese. Era ese. Era ese. Ese que podía ter sobre 90. Ah, non, máis. Mais. Máis. Este debe ser fillo. O pai debe ser fillo. Máis, mira, meu pai nacera no 10, mataron no 36, tiñan cumplida 26 anos, e eses eran máis vellos. Eses eran, tiñan máis edad. Eu recordo moito, non? A Portané, recordos a César, recordos a todos, non? Pero, si, tiña que ser maior. Tiñan que ser, non sei, quizá en algún libro veña a edade deles, de Cerqueira, porque máis foi un dos que máis se destacou como jefe de Falange. É curioso que ali diante da fábrica hai unha casa que era onde vivía Torres Quiroga. Son os Torres Quiroga? Creo que fora secretario de... Torres Quiroga chegou a ser comandante era de Tui, chegou a ser comandante da plaza de Vigo, comandante de Marina. Torres Quiroga foi profesor na Escola de Artes, unha auténtica calamidade. Eu tocoume con el un ano, unha auténtica calamidade, porque cando o Celta iba a xogar a fora, el tamén marchaba. Viña cando lle petaba. Despois era o presidente do sindicato de mariñeiros que estaba en Cangas, o sindicato vertical dos mariñeiros, pero el, como militar, era o presidente, como o decano de xuíces era tamén aquel outro. Hai unha fotografía do ano 63 nun libro de Magar, en Bouzas, San Segundo Vegaso, dándolle unha condecoración a unha maestra falangista, a Cotona, era de moita zona en Bouzas, o irmán Aníbal tamén fora un pistolero, bueno, foi unha familia destas. Entonces, en esa fotografía está o cura de Bouzas parada coas súas medallas colgadas, está Lulú, ou sea, o Armada, Ángel Armada, os astilleros, está quen fai de oficiante o cura que era do meu tempo, Vicente Souto, está San Segundo Vegaso, o decano dos xuíces de Vigo, alá, coa cabeza toda para arriba, a visera e tal, vestido de marino. A xusticia foi militar sempre, ainda que despois metían algúns civiles, pero a xusticia era militar. O sea que desa xente era, como te diría eu, era o normal que mirabas daquela. Entonces, os que éramos de rapaz, eu nací no 34, nos anos 40, pois foi cando anduve na escola, no 49 xa empecé a traballar,
xa empezas con outra vida, pero non se falaba nada, desas cousas non se falaba nada, non? Pero de todas formas, bueno, vas andando pola vida e despois, cando te das conta, dices, joder, mira ti quen era aquel, ou mira ti quen era outro. De todas formas, os dentro desta xente, igual que nas curas e tal, hubo empresarios da conserva que fixeron un traballo humano. Alfageme empleou a viudas. Miña nai foi traballar a Alfageme, miña tía tamén. As fillas de Emilio xa traballaban ali, pero depois seguiron traballando. Fadrique, Eugenio Fadrique, aí en Coia coa artística, e tiña unha empresa exemplar. Onde tiña xa daquela unha... Disculpe, que antes falaba das mulleres de todo este ámbito, eu estudio a figura de toda a familia Mella, precisamente estaban aí na artística, Camilo Forneiro e máis Alicia Mella traballaban aí, foran como pioneiros de que tivesen como gardería e demais, que hai moita información desa super perdida. Aparte o tema todo de Urania aquí no marco con Segrete e compañía. Perdón a interrupción, pero bueno, se despois non recorda que mo... No, sí, vamos, o que quero é resaltar, porque quero dicir, bueno, hubo os torturadores, hubo os, bueno, o que queiras chamarlle, e hubo outros que, aínda tendo un carné de falange, porque claro, daquela, mirando o que se mira aquí, quen desa xente non collía un carné de falange? Cojones, bueno, non tiñas máis remedio, outra cousa, como te comportaras, pero sabías que eras clasificado, e a clasificación, pois, podía te levar a tumbarte, porque hai que dar un dos exemplos en Vigo, non? Non mataron ao médico Argones, non mataron o fillo de Martín Echegaray, porque levou ali a Martínez Garrido a illa e tal, o sea que non se paraban en barras, non mataron a Alexandre Bóveda, non mataron o Darío Alba de Limesa, sendo católico tamén, pero era afín á República, punto, xa está, suficiente para quitarlo. Ademais, a Acción Católica tampouco estaba especialmente ben vista, eran partidarios de devolver violencia con violencia, bueno, eran católicos pero a súa maneira. A Acción Católica tampouco eran franciscanos. Pero aínda así, pois unha vez que clasificaban fora, entón quero dicir que, vindo como estábamos falando os conserveiros, pois este home, hai un relato de Julia Comesaña Fernández que dona a súa memoria para Nomes e Voces, eu xa tiña antes, que xa me donara a min tamén, na que a filla traballaba, unha irmán dela, o pai fora preso cando o meu pai, despois soltárano, pero pediulle a Fadrique traballo po pai e deulle traballo, incluso, o sea, xa despois de estar preso soltaron e deulle traballo. E un día, ali a poucos días, salían de traballar, elas iban diante, o pai e máis outros viñan detrás, entonces avisan, mira, co rabioso prendeu o teu pai. Mentira para atrás, e bueno, pois é claro, o rabioso, claro, era o que me hacía. Veña, levou unos de novo pa cárcel, e decíame esta muller, faleceu xa uns anos, que a irmán baixouse a dicarlle os pesos rabioso para que soltara o pai. E depois rabioso que presumía. Es la primeira vez que unha mujer me besa los pies. O sea, hai anécdotas e curiosidades desas lamentables. Na fábrica de Fadrique, na artística, non se fabricaron bombas para... Non o sei, é posible, porque bombas fabricou todo Dios. O sea, todo o taller mecánico que tiña tal, pois fabricou. Santo Domingo, está ali o solar, non? Pero era unha empresa de madeira, non había estaleiro, porque a playa chegaba ali, e fabricaba. Teño un compañeiro que ten 92 anos,
mañán estaremos xantando xuntos, e máis outros. Este empezou aos 13 anos traballando ali na fabricación das bombas. E teño outro... Todas esas bombas para Franco, claro. Porque sobre todo cando empezou a guerra, Bilbao, que era onde estaba a zona máis potente para fabricar armamento, fábricas de armas, Oviedo, Trubia e tal, iso non estaba nas mans deles. Entón puxeron a todos estes a fabricar bombas. E había un que traballaba en Freire que dicía, coño, eu cando miraba que as bombas eran de Freire trataba xa de apartarme. Por qué? Coño, por qué? Porque os poros tapábamos con masilla, despois pintábase por arriba. Era un fundición, non? Entonces, claro, non podía, porque claro, a veces estoupaballe xa no momento, provocaballe uns accidentes de la leche. É así. De feito, ahora que falas diso, en Vulcano obligaron a moita xente a facer horas para a fabricación de bombas. E precisamente recordo dous nomes de dous antigos afiliados da CNT que os largaron dali. Uno é o que se dedicaba a cobrar os aprendices, que ao negarse a facer horas extra o botaron. Despois acabou embarcado nun pesqueiro, e outro non me acordo, pero sei que ainda non só fabricaban horas, senón que obligaban os traballadores a facer horas non remuneradas para fabricar o momento nacional. Claro. Home, pero non iban polas casas pedindo ouro de xente, De feito, con esa clasificación da que falas, vas aos arquivos das obras do aeropuerto de Vigo e misteriosamente todos os nomes que te aparecen son afíns hacia ou a izquierda republicana ou o movimento sindical obreiro. Te podes a revisar os nomes e a maioría son afíns a algo. Pola zona pola que son eu de Beade, por ali foron, por Sardoma tamén foron moitísimos, chamados a dedo para ir a traballar ao aeropuerto de Vigo. Acabache de tocar un punto onde tamén está a iglesia. Mira, claro. Eu teño no ordenador pois unha, non sei cantos, que nos pasou outro amigo que bucea do arquivo de Faro de Vigo, non? Relatos cortos. Los vecinos de San Miguel de Olla, Corucho e non sei que, le toca tal día e tal día. A las 6 de la mañana sale un tranvía de las Traviesas a un precio módico, non sei se é un real ou unha cousa así. ¿Cómo es? El que llueva no es disculpa. Ti ponte, llevarán sus herramientas. Ti ponte de San Miguel de Olla, depende da zona, pero máis dunha hora de camiño, con un pico e unha pala ao lombo, mal comidos, cheos de traballar, e ás 6 da mañán estar nas travesas para ir a Peinador, traballar, pero que, hostia, non o concibes, valorando, o sea, máis ben o sea, na mente da xente que naceu onte ou aínda que non nacera onte, non? Na xente que nunca se preocupou desto, a min teñenme dito máis unha vez, bueno, cara, eu te exaxeras. Franco non se enteraba desas cousas, o que pasa eran os que tiñan alrededor que tal e cual. Cousas desas, porque o revisionismo en España empezou xa no momento en que empezou todo, non? E o revisionismo sigue. Entonces son capaces de darlle a volta, como dice Nacións Unidas, xa decía daquela, hai que ter conta co revisionismo porque primeiro entra a negación, despois da negación entra, bueno, pois a deixación, e despois termina porque a vítima é culpable por estar ali, coño. Se algo pasou, é de estar ali, se non estuvera ali, coño, entonces, e con eso, entonces decía, los que no vayan tienen que pagar, eran 6 pesetas, pero si non ibas tiñas que pagar 12, pagar 2 xornales, y el cobro lo hará el cura de la parroquia. El cura de Alcabro, de Sampaio, ven, creo que 3, en este caso, que eran os que cobraban. O sea, hasta neso estaban metidos. E ademais, a información dos curas a través do confesionario era total. Ahora coa estadística, como fagan un muestreo, saben rapidamente como está a sociedade.
Pero daquela, por que facían tanta forza en confesión ou condenación, confesarse unha vez al año, porque claro, conocían a vida non xa debaixo das cellas, nin debaixo das mantas, debaixo das sábanas. E daí viñeron moitas mortes. E para las delaciones tamén. Claro. En fin, esa historia. Por eso que eu unha das cousas que me, vamos, que me tranquiliza en certo modo é saber que ir conocendo, ir dando pasos a... Primeiro o que busquei era un pouco por que mataran a meu pai, non? E despois, claro, seguín. E hoxe, pois, unha das cousas que fago é cando alguén de fora está buscando o seu... onde pode estar, pois eu busco eu. Normalmente chaman ao Concello de Vigo. Ao Concello de Vigo hai algún que lle dá o meu número de teléfono, e outros pois non lle fan nin puto caso. Ahora mismo non. Este ano pasado, pois, o caso de unha familia de Barcelona, unha muller un día dirixese a min, entraron na página web, díxome que, bueno, estaban buscando onde podía estar enterrado o abuelo, porque ya sabían que lo fusilaran en el Castro en Vigo, pero non sabían onde estaban enterrados. E, bueno, damos nombre, bueno, están Perigó, non no civil, no outro, porque no civil enterraban os que viñan de San Simón, os que eran fusilados. Entonces, no cementerio religioso, ali hai varias parcelas que eran a parcela 11, 12, 13, 14, 15, a 13 non sei, a 14, a 15, a 10, a 11, sí, que estaban habilitadas para iso. Pois entonces, anos despois, levantaron todo e meteron no osario, sin comentar nada a nadie, ni fora. Mentras que os que estaban no civil, que como nunca habían, enterraron nos pasillos. Despois, no ano 85, no tempo de Manuel Soto,